Pois máis ou menos no século XII cheiraba que alucinabas. Entón, os órganos de goberno da catedral, que tiñan pois certo entendemento, pensaron no que pensaríamos todos cando hai un problema de olores. Isto. Pero como a xente non poñía desodorante, pensaron en isto, que o poñemos de lado do retrete para que as cousas ulan ben. Daquela non había ambipur. E dixeron, bueno, que facemos para solucionar o problema? Pois vamos a meter un ambipur deste estilo. Un perolo, non teño tampouco que presentalo, que pesa agora máis ou menos uns 50 e pico kilos, e ten unha corda que está pois amarrada no comio do transepto, e dentro méteselle incienso, e cando o incienso se queima, como supoño que todos aquí en algún momento foron a misa, saben que nas misas así de moita cerimonia, cheira así bastante ben, e ese cheirume é o que mataba a porcallada que había daquela. Polo tanto, esta foi a razón de que houvese un botafumeiro en Santiago. Que ocorre? Que o cheirume debía ser de tal intensidade que non chegaba con meter eso aí. É dicir, poñelo e non daba abasto. Que fai un cando intenta propagar un olor? Fai isto, a ver se corre, non? Pois o mesmo pensaron en facelo eles, non? Pendurar iso, pois, dende a bóveda, son 20 metros de alto, unha corda bastante gorda, porque o aparello é bastante grande. Bueno, a corda ten unha masa que non é despreciable, isto é algo interesante. E claro, o tema é que tes isto pendurado aí, a catedral é moi grande, e, oiches, que faz para movelo? Unha cousa de 50 kilos cunha corda de 20 metros, faz como un columpio? Non funciona, empúxalo un pouquiño nada máis. A non ser que tiveses un xigante, había que pensar noutra historia para movelo. E aquí empeza o punto clave que quero que comprendan desta charla. Que é que cando un ten un sistema chamado con forza central, isto é unha cousa que pode soar raro, pero quere dicir que é unha forza que só depende da distancia a un punto e a forza se transmite ao longo da recta que une eses dous puntos. Iso é unha forza central. Un péndulo, cando está pendurado, pois como o botafumeiro, está suxeito a unha forza central, non? Que é a corda que o sostén arriba. Que ocorre? Cando un ten unha forza que actúa dese xeito, hai un mecanismo moi curioso, que é que o produto dunha cousa que ten que ver coa velocidade, que se chama cantidade de movimento, e o radio, é constante. Reflexionemos sobre isto. Que sea constante quere dicir que se eu teño unha cousa como esta virando, imaginemos unha pedra amarrada a un cable e aquí a nosa man dándolle voltas, se eu reduzo o radio a metade, a velocidade da pedra multiplícase por 2. É algo que vemos, pois, por exemplo, os patinadores de xeo, cando empezan a dar voltas, pechan os brazos, ao pecharen os brazos, a súa velocidade incrementase, basicamente porque reduciron os radios de xiro. É un principio moi bonito, que se descubriu no século XVI, e que permite darlle aire ao botafumeiro, e imos a ver como. Que facemos? Pois colocamos o botafumeiro cunha roldana na parte de arriba, de xeito que se uns señores chamados tiraboleiros tiran pola corda, cando o botafumeiro pasa pola parte de abaixo, a corda redúcese, e ao reducirse o radio da corda, o botafumeiro aumenta a velocidade. Polo tanto, teríamos a seguinte secuencia. Damos un empurronciño pequeno ao botafumeiro, empeza a moverse, e cando o botafumeiro está aquí máis ou menos na vertical, estes señores tiran pola corda, o botafumeiro reduce o seu radio de xiro en 3 metros, ao reducir o radio de xiro en 3 metros, a velocidade que traía por aquí vai ser menor que a que vai ter por aquí. Polo tanto, ao deixar o botafumeiro con este tirón aquí, o botafumeiro gañou velocidade, ao gañar velocidade sube máis alto, e cando se para, deixan caer a corda ao punto inicial, aí non perde nada porque o botafumeiro está parado, e cai dende máis arriba, polo tanto, por aquí vai pasar con máis velocidade, volven a repetir o proceso, e así, en cada bombeo, e esa é a palabra, bombeo, o botafumeiro vai acelerando pouco a pouco. Un bombeo que se fai a través dun parámetro que é a longitude da corda. Daí o nome pijo, bombeo paramétrico. O detalle chistoso aquí é que a rolda nesta ten un factor de multiplicación 2, como o ser humano ten unha escala de tamaño que é a que eles tiran máis ou menos 1,5 metros, pero o efecto que ten no recorte este son 3 metros. Esta é a idea esencial. Se comprenderon esta idea, o resto se vende propina. Vale? Que ocorre? Que as cousas da física do péndulo son moi complicadas, e hai un profesor, un físico e enxeñeiro galego da Estrada, xa profesor retirado, da Universidade, creo que autónoma, que pois fai uns cuantos anos fixo un estudo bastante prolixo sobre a dinámica do péndulo. Nomeadamente fixo que os físicos chamamos correccións de segunda orde, é dicir, ver como se disipa a enerxía do botafumeiro no seu voo a través da catedral.
Os cálculos son, a voce, complicados. O artigo, bueno, aquí non sei, pero pódese ver así unha conta bastante embarullada, bastante difícil de facer. E o destacable é que os galegos descubriron isto no século XIII, 4 séculos antes de que a física comprendese totalmente a dinámica do péndulo. É realmente un fito que demostra o talento e a inteligencia que tiñan os galegos daquela e os de agora, por suposto. Claro. Ben, que pasa cando un analiza isto? Pois resulta que no proceso de bombeo do péndulo, que é a primeira fase, hai que arrimarlle outro proceso, que é a disipación de enerxía. E como disipa enerxía o péndulo? Pois disipa por rozamento co aire. É como un avión gordo que vai voando polo aire, ten unha fricción, e sobre todo ten unha corda que é bastante gorda, que ten que ser bastante gorda para aguantar, e que tamén disipa bastante enerxía. Pois sucede que cando un empeza a dar enerxía a ese péndulo, empeza a acelerarse, pero chega un momento, cando está oscilando na súa máxima amplitude, que pois a enerxía que disipa o botafumeiro nesa máxima ondulación é exactamente igual que a enerxía que se dá en cada bombeo. Quero dicir que, tras facer 18, 20 bombeos, o botafumeiro entra nun réximen de estabilidade no cal perde no seu voo tanta enerxía como a que lle metemos en cada bambaneo. Por lo tanto, por moito que tires, o que faz simplemente é mantelo. É dicir, acarda un ángulo máximo de estabilidade e, polo tanto, o botafumeiro nunca vai a tocar contra o teito. Hai un máxico freo aerodinámico que os galegos foron máis ou menos, supoño que tanteando por prova e erro, e que permite facer un espectáculo máximo optimizado. Se alguén, coa entrada do século XX ou XXI, pois ten a tentación de poñer unha corda destas sintéticas cun cable superresistente, cun diámetro máis pequeno, cagaría. Por qué? Porque a fricción da corda reduciríase e o botafumeiro estalaría contra o teito. 8 minutos, moi bien, perfecto. De feito, a corda é donada por unha señora de Pescanova, das que mandaban Pescanova, e ten que dala a corda máis ou menos igual. É dicir, cambiar o tamaño da corda é crítico, porque senón escarallas o botafumeiro. Unha cosa tamén simpática que a catedral xa estaba feita cando o botafumeiro se puso é sería imposible facer un botafumeiro para unha catedral que non fose como esta. Se a catedral fose máis alta, teríamos que ter un péndulo o doble de longo e a enerxía que habría que meterlle, por cuestións que non vou detallar agora, aumentaría nun factor 10. E para que o botafumeiro absorbese iso, por cosas que non vou comentar, teríamos que ter un botafumeiro de media tonelada, que sería inamovible. Por lo tanto, é como se a catedral fose feita xa para acoller un botafumeiro de escala humana. Pregunta do turista, todos están preguntando, oiches, isto nunca caiu, porque a verdad que acollona cando o ves de baixo. Pois sí que caiu. E caiu en 2 puntos críticos. O primeiro foi o día do apóstolo de 1499. Houve un punto crítico que cando o botafumeiro ten a máxima pastilla, vai a 70 por hora no punto máis abaixo, aí as cadeas é cando máis sofren, e aí rompeu unha das cadenas, sabémolo porque din as crónicas que se esnafrou contra a porta de Platerías, e ese é un típico cálculo de cálculo parabólico que se facía antes en terceiro de BUP, agora primeiro de bacharelato, supoño, e por eso a xente sabe como rompía o botafumeiro e como iba rompendo. Por certo, ese día era a despedida de Catalina de Aragón, que se iba a casar con Enrique, bueno, co irmán de Enrique VIII. Ese irmán de Enrique VIII morreu, ela casou con Enrique VIII, e como xa sabedes, pois Enrique VIII era bastante rápido para escoller muller, quería divorciarse dela para casarse con unha bolena, e por iso apareceu o cisma anglicano. Entón o botafumeiro aí estaba avisando de que non te cases, que vas a joderla. Vale? Bien. O seguinte punto crítico, o segundo punto crítico, cando estás empezando a darlle ao botafumeiro, daslle ao principio, entón, cando o tiras por el, sube, e deixalo caer nos primeiros ciclos, é como se o deixaras caer a pelo. Cando deixas caer a pelo, máis ou menos, nos primeiros ciclos, o peso multiplícase por 3. Ese é o outro punto crítico. E tamén as crónicas detallan que en 1622 o botafumeiro tamén caiu aos pés dos tiraboleiros. A crónica di que caiu a pé, e, polo tanto, sabemos que ese é un dos puntos críticos que ten o botafumeiro. Bueno, pois, como poden ver, non sei canto tempo levo. Un minuto e medio. Bueno, quero dicir que o botafumeiro ten unha historia moi máxica. Entón, se algún día o bispo, como me dixo ningún día, estaba consagrando a hostia e viu que no altar lle caían virotiñas de corda. Estaba a corda tocando contra un ferro, como nas películas de terror estas, que está a corda rozando, e dixo, Armando, vete a mirar. Estaba a corda rompendo. Fixadevos a cousa que ten isto. Entón, cando cambiaron a corda, pois alguén dixolles, cuidado, tedes que meter unha corda exactamente igual para que non pase nada raro. De feito, creo que a corda que teñen agora é un pouco máis gorda que a que había antes, e se vos fixades, deberíamos agora ir a misa todos a ver o botafumeiro, fixaredevos que o ángulo que ten o botafumeiro é un pouco máis pequeno do que debería ter. E iso é porque se aumentou o grosor da corda. Vale?
Bueno, pois nada, simplemente animarvos a ir á catedral, que é un sitio moi bonito, podedes ir á misa, nas misas do peregrino, poñen o botafumeiro despois de comulgar. Moitas gracias.